Nadal é sinónimo de reencontros moi agardados, de compartir, de brindar polos bons momentos vividos neste ano 2025, pero tamén por todos os que están por vir. En definitiva, é o momento de pasar tempo coa nosa xente, coa nosa familia, pero tempo do bo, do de calidade, de ese que nos reconforta e nos enche a alma. É un auténtico pracer, unha ledicia, pasear estes días polas rúas de Ribeira e poder ver a cara da xente nestas datas. Unhas datas nas que todos, dun xeito ou outro, nos convertemos un pouco en nenos, gracias a esa ilusión que se sinte en cada rúa e que se palpa en cada recuncho da nosa vila. Agardo que estas vacacións poidades todos disfrutar da programación que con tanto cariño está feita tanto para maiores como para nenos. E tamén que todos xuntos fagamos unha Ribeira máis forte e máis unida, consumindo na nosa hostelería, comprando no noso comercio local e disfrutando da nosa xente, porque sin dúbida é a mellor. Dende o Concello de Ribeira queremos desexarvos unhas moi felices festas e un próspero ano 2026. E non só os que estades aquí, senón tamén aos que nos seguides desde a emigración ou a todos aqueles que vos atopades surcando os mares ao outro lado do Atlántico. A todos vos un abrazo moi forte. Dende o Concello de Noia, felices festas e próspero año novo e todas e todas. Estas son festas de celebración e de diversión, pero ao mesmo tempo non podemos deixar de lembrar aqueles veciños ou veciñas que por unha ou outra razón están pasando un mal momento. Dende aquí, o máis sentido abrazo dende o Concello de Noia a todos eles e elas. Temos unha excelente programación no Concello do que espero que disfrutedes, que vai encher as rúas de espírito navideño e diversión. Invitamos tamén a todos os veciños da contorna a que participedes desta programación que temos diseñada para todas as idades e para todos os públicos. Felices festas e que o pasedes moi ben. Veciñas e veciños de Boiro, quero dirixirme a vos nestas datas tan especiais para felicitarvos. En nome de todo o goberno de Boiro, estas datas tan sinaladas de Nadal. Tamén trasladarvos os meus mellores desexos para este ano novo 2026 que comeza e que seguro que virá cheo de oportunidades, de boas novas e de metas por cumprir. Dende o Concello de Boiro imos seguir traballando por mellorar a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Somos a administración máis próxima e imos seguir estando ao voso lado, apoiando medidas e propostas que fagan de Boiro un lugar cómodo e agradable no que vivir. Desexovos que pasedes unhas boas festas rodeado de familiares e amigos e que o ano novo veña con prosperidade. Felices festas. Chegou o Nadal. Dende Lousame, desde este maravilloso recuncho do Barbanza, quero desexarvos unhas boas festas. Desde o Concello temos preparado unha programación para que veñades a visitarnos e aproveitedes as nosas paisaxes e as nosas actividades culturais. O día 28 de decembro celebraremos o Trail de Lousame, o día 4 de xaneiro pola mañá celebraremos as 3 horas de resistencia da BTT, todo eso na área de deportes. Na área de cultura, o 23 de decembro pola mañá visitaranos Papá Noel. O día 4 de xaneiro pola tarde teremos o Festival de Reis e o día 5 pola mañá faceremos a recepción cas súas maxestades. Creo que é unha boa ocasión para que coñezades o noso concello, para que nos visitedes, e eu aproveito esta mensaxe para trasladarvos ilusión, esperanza, e que o ano que ven sexa unha nova oportunidade para que entre todos aproveitemos todas as ocasións que se nos presenten para intentar mellorar, para intentar estar cos nosos amigos, cos seres queridos, ca nosa familia, porque para iso é o Nadal, para disfrutar. Dende Lousame, de todo corazón, bo Nadal e feliz 2026. Para min é un momento moi importante ter esta oportunidade un ano máis de poderme dirixir a todos e todas nestas datas. O Nadal é o momento máis adecuado do ano para pararnos e mirar para atrás con gratitude. Agradecer polo tempo vivido, polas leccións aprendidas e, sobre todo, por todas esas persoas que durante este ano camiñaron ao noso lado compartindo os nosos problemas, as nosas penas, pero tamén as nosas alegrías, ilusións e esperanzas. Pola miña parte, podedes estar seguros que continuarei dando todo o que teño para intentar facer do noso pobo, da Pobra do Caramiñal, un lugar do que sentirse orgulloso. Desexarvos de corazón un feliz Nadal e un próspero ano 2026. Bueno, veciños, veciñas, é un placer dirixirme a vos de novo con motivo das festas do Nadal, simplemente para desexarvos que as pasedes da mellor maneira posible na compañía dos vosos amigos, das vosas familias. E ademais para desexarvos tamén un próspero ano 2026. Este ano que estamos a piques de rematar, para nós foi un ano moi intenso, un ano no que tratamos de impulsar multitude de proxectos en todas as nosas parroquias. E o ano 26, pois, seguiremos no mesmo camiño, traballando con ilusión, con esforzo, para sacar adiante todos os retos que temos por diante. Agardo que sea un ano cheo de saúde para todos e para todas, e un ano no que cada un de nós consiga todo aquilo que se propoña. O dito, moi boas festas para todos e para todas e un próspero ano 2026.